camisa, de Lauro Olmo. Ficción sonora en 5 capítulos. Capítulo 4. ¡Proneno! ¡Pranena! ¡Profilósofo tamén! ¡Globiños! ¡Globiños de cores! Maravillas! Dame 2 globos para a María, anda. E que teñan moitas coloriñas, que non quero que se me cabre outra volta, anda. Se bo. Que? Ainda non baixou a persiana? Todos para dentro, que vai de despedida. Manolo, está aí xa? Non está, Bastián. Voume porque na aldea non queda un patacón. Boas noites. Xan, ven botar un vaso e desexarme boa viaxe. Xan! Xan, desexame boa viaxe. Que sorte a túa. O alcance de calquera desgraciado, Lola. Está mala vostede? Estou que non me atopo. Pois mire debaixo da cama. Veña, Xan. A ver se anima se lle quitas da cabeza a heroicidade. Descoida, voucho secuestrar coa primeira carta que lle escriba. A boa, venlle ben unha copiña de anís á miña saúde. E outra para ti, Lola. Mais vale que as beba ese, que hai séculos que non sorrí. A ese voulle dar cervexa para que vaya tomando o costume. A min idesme dar leite. Non fodades máis. Agustiño, trae o barreño, que volo vou encher de anís. Queres meter na testa que a maioría non vos ides. Fuxides. E a espantada. E o que a moitos non vos aguanto é que vos ides maldicindo a terra que vos pariu. Que culpa ten a terra? Cago en... Vou por viño. Viño para todos! Está duro o xan, filla. Xa abrandará. Poucos son os que se van por gusto. O satélite! O satélite! O satélite! Ali! Ali! Onde? Ali! O satélite! Pero se é unha estreliña de pouca cousa. Sabedes cantas voltas lle dá ao mundo no día? Demasiadas. Ainda ha de rematar liándonos, xa veredes. Que tíos estes rusos? Sedos americanos, tolitates. E que? Non podo dicir que tíos os rusos. Non se lle ven as as. Se os satélites non levan as, a boa. Malo, malo. Invención do demo a ser. Dentro de pouco invitarei a dar unha voltiña pola lúa, a boa. Invítame a un porco na taberna que me apura máis. Se cae agora, cainos na testa. Onde? Onde está ese globo? Con competencias a min. Pero que pensarán eses norteamericanos? Nin que foran os únicos. En todas as partes hinchan globos. Vaya borracheira. Ricardo, sube agora mesmo. Sube, globiño, sube. Malditos borrachos. Quen dixo borrachos? Silencio. Mirade, mirade. Cantos satélites hai agora no ar? Contádeos. 7. E dos 7, soamente un non é noso. Viva o máis alá. Azuis, vermellos, amarelos, verdes. Somos os creadores do Arco da Vella. Viva a fantasía. Viva! Toma para ti. Colledeos, amigos, e cando os soltedes, seguideos ollando deica o infinito. O máis alá é noso. Viva o tío Maravillas. Viva! Soltade os globos e inmortalizádeme. Inmortalicémolo. Viva o tío Maravillas, o incorrupto. Viva! Silencio. Silencio. Mirade os meus globiños de cores. Soben, soben. Pechade os ollos e imaginade a que son os primeiros en chegar á lúa. Pois sí. Señores, por favor, señores, viva España. Viva España. Viva España. Bótame unha man, Manolo. Ande, vamos para casa. Probe, home. Hoxe foi de campeonato. É sempre o mesmo final.
pro arrastre. Que mágoa de homes. A ver se cae o satélite estoupa. Que cousa se lle ocorre, mamá? Que foi iso? ¡Loliña! ¡Maldito satélite! Que foi iso, señor Paco? Non sei, non sei. Que é o que pasa? Non sabemos, Xan. E Agostinho? Meu fillo! Que pasou, don Paco? Estoupou o satélite. ¡Agostinho! Soou a bombas. ¡Nacho! ¡Agostinho! Vístelo, meu fillo? Non o vimos. Mamá, déxame ir a buscar. Non, ti non. Non cheiras a chamusco. Os foguetes. Malditos rapaces. Que di vostede? Que eses rapaces levan sangue do demo. Claro que con tanta película de guerra. Sólteme, señor Jean, sólteme. Pero foron estes. Déxame, déxame a este. Agora mesmo lle deu unha malleira. Corre, Nacho, corre. Anarquista. Toma, Jean. Escarmento menos a este. Dalle co cinto. Mamá. Non che parece, Manolo, que o cinto xa se utilizou dabondo? Ata mañá, Xan. Ata mañá, Lolo. 4 semanas despois. Non sei como agradecerlle, señora. Isto fago por ela, non por ti. A ti afogaríate eu, mas os demos te leven. Cegueime, non souben o que facía. Pero sí que sabes meterte na tasca. A esquecer. A esquecer o que? Que tendes unhas mulleres que son as que de veras aturan o que cae sobre vós. Todo arranxades como media xerra de viño. Atopas en mellor María, non? Ela ten máis coraxe que a ti. Aviso ao médico. A Garda Civil era a que habería que avisar. Pero non te deches conta que casi a matas. Xúrolle que me ceguei. É que esa manía que lle deu de coller a tixola. É que queres que faga a prova, rapaza? Cegueime. E non sabías que estaba encinta? Ímolo deixar, Ricardo. Pero escoita, se mentres ela está na cama, ti bebes un tantiño así de viño, xúroche polo máis sagrado que che rinco as entrañas. Son un miserable, un canalla. Vai á súa beira. Procura que estea quieta e non se mova. E a hemorraxia? Parece que se lle coutou. De calquera xeito hai que avisar ao médico. Seguramente terán que facerlle un raspado. Escoita, María caeu pola escaleira, entendido? Ala, xa para dentro. E non te desfondes, home. Xa, que fixeches? Rompiche a camisa. É esa carta. Rota tamén. Déixame. Xan. E que? Pasou algo? Nin que entrar eu a servir na súa casa. Ese tipo é un mal home, Loliña. O que quere é abusar de ti. Eu parto a crisma, porco. Lembraste da filla do poceiro? Pois a esa tiña yo o ollo botado. E cando se lle redondearon as carnes, mala centella o coma. Ese canalla zuga onde venta fame. Non lle hei de botar máis foguetes, non. E lle de botar bombas na tasca. Sabes que escribiu Bastián? Sí, contoume o meu irmán. Xa era hora de que se acordara. Cantos días van desde que se foi? Pois, o día seguinte de morrer a muller do tío Maravillas. Ou seja, 16, 17, 21 días. É que, segundo me contou Agostinho, a carta éche ben amolada. Pois, ainda así, miña nai vai se. Meu tío di que hai que seguir polos sindicatos, que aos que se van polas boas fanllas pasar mouras. Ti sabías que en moitos sitios poñen cartéis prohibíndolle a entrada? Así que cambiei de pensamento. E cando me especialice, vou má Suiza. E iche de ensinar a esquiar, rapaza. Sabedes lo que pasou? O qué? Que Manolo acertou. Que non sabedes cantos resultados. 13. 14. 14? Arredemo. E cantos boletos máximos? Non o sei, pero como se xan 3 ou 4... Papá, sabes que? Xan, deítate. Estás bébedo. Non vas poder ir á estación. Papá, soubéchelo de Manolo. Acertou 14 resultados. Deixa-o. Que foi? Falas de papá e como se tal cousa. Parece ido. Son moitos días en traballo. E agora o que faltaba, que vos anai se vaya. Estará quedando mudo. E a súa filla? Xa ten o billete.
Compréndea. Faino polo ben de todos. Nesta casa fan falta cartos. Hai rapaces. É que non o comprendes. A túa filla... Que pasa coa miña filla? Comezaron a mirala con ollos de desexo. Quen? Que máis ten? Os homes. Ti mesmo, se non fose a túa filla. E a fama é mala conselleira, Xan. E ti? É que non te decatas de ti mesmo. Estás cheo de carraxe. E non é fácil estar a túa beira. Cando Lola foi á feira mercar a camisa, como foi? Sen unha bagua, Xan. Sen unha bagua foi mercar a camisa. Xúroche que nunca a vin tan dura. Nos meus tempos botábamos unhas bagullas e moitas das penas afogábanse nos nas cuncas de tila. Oxe o tempo non ten alma, non admite tangos. Ou loitas ou te afogan. Eu, digo xa a miña verdade, mellor quixera que foras ti e non Lola. Pero tampouco hai que facer espaventos porque sexa ela a que colla o tren. Acompañará a estación, verdade? A súa máis grande ledicia sería que esta camisa que estaba tendida aí fora non se gastara tan inútilmente. Cada vez que a lavaba e cada vez que lle pasaba o ferro estragaba os beizos a mordidas. E sen decatarse, tiven medo, fillo. Repetía as verbas que, segundo ti, che dicía o secretario do patrón. Disimule, teña vostede a amabilidade de volver outro día, hoxe está moi ocupado. Xan, non a faga sufrir máis. De marchar eu a boa sería un fracaso. E eu non fracasei. Se vai ela... Volverá, Xan. Desde logo que volverá. Pero eu quedo aquí.